canto máis felices logran ser uns ca outros. En toda Atenas ténseme pola súa igual na súa fermosura. Pero, de que me serve? Demetrio non o cree así. Négase a recoñecer o que todos menos el recoñecen. Así é como se engana, cegado polos ollos da fermosa Hermia. Así eu cégome enamorada das súas cualidades. O amor pode transformar as cousas baixas, viles en dignas e excelsas. O amor non ve cos ollos, senón ca alma, por eso pintan cego o galado Cupido. Así é como se ve os nenos finxir os xogos. Así, o rapaz amor é perxurio en todas as partes, porque Demetrio, antes de ver os ollos da fermosa Hermia, saraivoume de xuramento, aseguroume que só era meu, e cando esta saraiva sentiu a súa presenza disolvente, derreteuse a choiveira de votos. Voulle revelar a fuga de Hermia. Mañá pola noite perseguireina polo bosque. E só con que me agradeza terei pagado un alto prezo. Non foi Zeus que me ordenou estas cousas, nin a xustiza que habita cos deuses de baixo, a que fixou tales leis para os homes. Non crin que as túas proclamas fosen tan poderosas como para que un mortal poidese transgredir as leis non escritas e inamovibles dos deuses. Pois non son de agora nin de onte, senón que estas teñen unha vixencia eterna, e ninguén sabe cando xurdiron. Eu non ia, por temer a decisión de ningún home, a cargar o castigo dos deuses, pois eu se sabía que ia a morrer. Como non? Aínda que ti non mo anunciases. E se morro antes de tempo, eu, polo contrario, chamo ganancia. Calquera que, como a eu, viva entre tantas desgrazas, como non vai obter ganancia ao morrer? Así que non acepto o meu destino sin ningunha dor, senón que quedase insepulto o corpo do que naceu da miña mesma nai. Sentiría dor, pero non me aflixo. E se crees que estou a facer tolemias, poida que sexa culpable dunha tolemia dun temor. Eurímaco, os meus encantos, a miña beleza e o meu porte. Destruíron os inmortais, o día que os arxivos Perilión embarcaron, e con eles, Ulises, meu esposo. Se ele regresase e velase outra vez por meus recursos, entón sería maior e máis bela a miña lei. Por certo, o día que Ulises marchou, colleme do pulso da man esquerda e díxome: miña muller, eu ben sei que os troianos son homes de guerra, e que son eles os que deciden o futuro dun combate indeciso. Cando vexas que o noso fillo empeza a ter barba, casa con quen queiras e abandona o teu fogar. Entón, chegou hoxe, a noite odiosa, a noite do meu casamento, un casamento infeliz. Querida Kitty, o noso gocho só agora converteuse nun verdadeiro gocho. Ao Sr. Kugler pareceulle que era boa idea que diante da porta que dá acceso á parte traseira da casa colocásemos un hambre. Xa que os alemans están registrando casa e unha procura de bicicletas. Fabricoino o Sr. Coscuci. Puxémolo ao corrente dos 7 escondidos e mostrouse moi servicial ante todos os aspectos. Agora, cando queremos baixar ao piso de abaixo, temos que agacharnos primeiro e logo saltar. A cabo de 3 días, todos tiñamos a frente xa de croques de tanto chocarnos a cabeza a pasar pola porta demasiado baixa. Para amortecer os golpes,
e, no posible, Peter colocou un pano con labras no lineal. Veremos se funciona. Estudar... non estudo moito. Ata setembro teño decidido que teño vacacións. Papá díxome que logo el darame clases, pero primeiro tenemos que mercar os libros do novo curso. A nosa vida non cambia demasiado. Hoxe, O capitán Ahab estaba no seu alcázar. Non parecía haber nel sinal dunha común enfermidade corporal, nin de terse recuperado de ningunha. Parecía un home desatado da pira, cando o lume ten arrasado e invadido todos os membros sen consumilos, nin levarse unha soa partícula da súa compacta robustez, entrada en anos. Toda a súa figura, alta e ancha, parecía de bronce macizo, configurada en forma inalterable, como Perseo fundido de chelín. Abríndose paso desde o seu pelo gris e seguindo dereito por un lado da súa morena e desfolada cara, e polo coto, ata desaparecer pola roupa, víase unha sinal delgada como unha vara, lívidamente branquecina. Parecía esa greta vertical que ás veces faise no alto e recto tronco dunha grande árbore, cando o rayo se dispara dende arriba e o esgaza baixando por el, e deixa a árbore aínda viva e verde, pero marcada a lume. Ninguén podía dicir con seguridade se esa sinal nacera con el ou se era a cicatriz deixada por algunha ferida desesperada. Por acordo tácito, ao longo da viaxe, fíxose escasa ou ningunha alusión a ela. O meu único enemigo é o teu nome. Ti estienda que xas un Montesco. Que Montesco? Nin man, nin pé, nin cara, nin brazo, nin parte do corpo. Ponte outro nome. Que ten un nome? O que chamamos Rosa sería tan fragante con calquera outro nome. Romeo, se non se chamase Romeo, conservaría a súa propia perfección sen ese nome. Quítate o nome, e a cambio del que parte de ti toma menteira. Quen es ti que te ocultas na noite e rompes os meus pensamentos? Os meus oídos apenas sorberon 100 palabras da túa boca que xa che coñezo pola voz. Non é Romeo ademais Montesco? Como chegaste hasta aquí e por qué? As tapias desta horta son moi altas e, sendo quen es, se de algún dos meus te descobre, matarante. Por nada do mundo quixera que te vise. Non pode ser. Miña nai é a maior bastarda que existe. Matou a Pepe o Romano, a persoa que eu amaba, que eu amo. O noso amor era verdadeiro, non como Delio de Angustias. Sabíase que Pepe ia casar con ela polo diñeiro. Que triste final, non? Miña nai sempre nos tivo encarceladas. Non deixou que ningunha das miñas irmás casara. E agora matou a persoa que facíame feliz. Todo foi por culpa de Martirio. Non parou de perseguirme. E ao final, descubriu a nosa historia. Pepe sempre viña de noite. Que lindo recordos. Revolcábamos como tolos. Pero agora xa non está. Martirio avisou a Bernarda. Ela matouno. Non podo seguir así. Necesito estar con el. Onde está a soga? Onde está a soga? Voume aforcar! E por fin poderemos ser felices para sempre. Eu tiña unha granxa en África, ao pé dos outeiros en Gón. O Ecuador atravesaba aquelas altas terras a un centenar de millas e a granxa situábase a 6.000 pés. Durante o día sentíaste a unha grande altitude, preto do sol. As primeiras horas da mañá
e as tardes eran sosegadas, e as noites frías. Alicia abriu a portela e daba para un corredor pequeno, que pouco máis grande sería ca un niño dos ratos. Axonllouse, e ao final do corredor estaba o xardín máis lindo que vistes na vosa vida. Suspiraba por marchar daquela sala oscura e ir pasear entre aqueles canteiros de alegres flores e aquelas frescas frutas. Pero pola portela nin cabeza lle cabía, e ane que a cabeza pasase, pensou a pobriña de Alicia, sen os ombros non me valía para nada. Se poidera encoller como a un telescopio, eu coido que poder podía, se soubera como había que facer. Porque resulta que tantas cousas extraordinarias lle pasaran últimamente que Alicia empezara xa a pensar que quedaba moi pouquiño que fose imposible de veras. Como de nada lle valía ficar ali, ao pé da portela, volveu cabo da mesa, medio esperando que aínda podería topar nela outra chave, ou polo menos un libro de instruccións para encoller a xente como a telescopio. Desta vez había un frasquiño, que de fixo que antes non estaba aquí, dixo Alicia, que levaba atado alrededor da vinca un rótulo de papel coa palabra «Bébeme», moi ben impresa.